pálidas presencias rompo o tempo occidental e alumea como un sol. A lúa! A lúa! A lúa da atravesada polo céu! Porque é sabedora que o sol que me ten é máis fermoso que ela. Catarina, ponlle máis viño este charado e deixa de darlle tanto a Frejona. A lúa ponse de verde, de muda en nada, prende nos ollos dos alucinados. Ela, sen embargo, viste encaxe de luz de camariñas, que na súa grandeza, na súa majestade, todo se leva. Xa sei, xa caí. A raíña! Que saberás ti? Falo, benedicto, proclamo, ando evocando o meu docísimo angelical amor, Ana Paxe. Catarina, que non fixemos votos de abstinencia, porque non lle das un meneo a esas cachiñas que che deron os deuses e nos alegras estas cuncas. E ides pajar? E non vamos pajar. Pois entón non hai. O seu rostro humillaría os luceiros, incluso Venus. Non che é metáfora, benedicto, que che é a meu docísimo angelical amor, Ana Paxe. Ai, Catarina, miña loba. Tives o namorado que ando ao meu señor? Pois eso non é nada comparado co que ando eu por ti. Deixa, anda, veña. Non ves que teño chorro? Ai, iso andamos cachorriña nun colchón. Pero isto... Bien. Catarina, filla. Pero que non me pode ir un segundo, muller. Que digo un segundo? Non me podo dar ni media volta, xa te vexo metida en brincadeiras. Ai, como che gusta fandangar. A miña volvoreta de alborá, o meu amor de dicir cada día, a miña vida, o meu docísimo angelical amor, Ana Paxe. Señora Kiki, Catarina fanegaba por aquí, facéndonos un chisco de compañía. Pois ti xa te podes ir largando, rápidamente. E ti, Catarina, filla, prepárame un servicio que dentro de un pouco están aquí os señores clientes. E xa sabes, gústame todo limpo como unha patera. Pois veña. Que me des a min ser o seu obxeto do seu servicio, e que non me paras de usar. O seu peito dourado, o seu espello de man, carmín dos seus vellos, o seu libro de alcoba. Pero que tempada leva, señor. Eu xa ves, con que me agarrara a min como agarra a Frejona, xa me conformaba. Eu serei correspondido. Como serpente chegaron a ela? Como facer para invadir ese reino de media inocencia? Xa lle vai vindo sentidiño. Pois mire, non lle vai quedar outra que ir falar con ela e facerlle as declaracións. Si non xa me dirá. Non dou, non podo, non sei. É falar dela, é poñerse un nudo aquí que me deixa sen fala. É vela, é poñerse unha nube mesta na mirada que me barra o sentido. Bueno, usted mire e aprenda. Catarina! Catarina dos meus ollos! Catarata de Alborá! Carabela que me apoio cando chega a treboar! Ai, guapo non eres. Me das un pelazo. Ai, Cata! Cata, Catarina, Cata! Cata, corazón que ataca! Catarina, quero ver como estás catalizada entre o ser e non ser. Catalízame todiña, meu catador. Que xa estou catalítica. Ai, non pode ser, benedicto. Como osas comparar a miña doctísima angelical Ana Paxe con esta Frejona? Frejona serei, pero con honra e rectitude. Chavalín. Ai, vai a cuerpo. A ver, todo de ter arranxo, señor. Mire, seille de boa fonte que a súa amada Ana Paxe ten unha doncela moi churrusqueira e salada que sempre a acompaña. Se chama Beatriz. Bueno, mire, eu vou e pretendo a criar. E vostede, mentras xa postos, fai o mismo coa señorita. Eu servireille de guía e orientación para entrar directo no corazón de Ana. Pois eu sei máis cousas. Ainda que sea unha frejona, podes contar. Hai unha tal señora de presa que din por aí que é moi amiga da Ana Paxe. E diz que é moi aguda en citas, amoríos, potaxes bebedizos.
E todo o que se aproxima ao celestineo é perdición. Por que non me pide que lle boto a man? Así farei. Necesito alguén que me despexe o camiño que vai directo ao corazón da miña amada. Veña, Benedicto, vamos a xunta a tal señora de presa. Si, arreando que é xerundio. Imos depresa a xunta depresa. Que hai o corazón do meu señor, anda a decir. Adeus, conviñas. Oi, Catarina. Espérame no popal catalizado. Vamos, ó. Que me dera saber que embarreou hoxe o cuarto do señor Paz. Ai, irmán. Con el. Entón foste ti, que deixou toda a porcallada debaixo da alfombra. Tiña un poquillo de presa. Presa é que debería de ter en forma de paseo de más. Non me chega con ter baixo do sagrado techo a ese desgraciado de pasta. E a ser criado, sin mí, que anda detrás dele. Como é que se chama? Párate, porque me estás babeando por un desgraciado que te debe máis de 20 días de pensión. Unha factura de gastos que xa non me quedan números para sumar. E ainda por encima, ese saco de escombro que non fai máis que comer, vai para arruinar. Vai. Non pretenda disuadirme, don Hugo. A ese iba a levar ao suído. Además, por cosas como esa. Pois de mí non se ríe ninguén. É menos ese tipo, vamos. De mí, de Roberto Salón. Xuez de Paz esta bisbarra. Que di, rapaz? Que di o que anda na parra? Este cura se queda loco, mas... Pasen, señores cabaleiros. Tomen asiento. Póñese cómodo. Catarina, filha. Poñen niñas dos cabaleiros, muller. E aí sentaron negros. Pases. Pois xa o ten, don Hugo. Aquí onde o ve, o meu tío é cabaleiro de escudo e armas. Falas ben, sobrinho. Eso é heredeiro. Eso deixarei a miña descendencia. Eu, como sobrinho, heredarei parte dese patrimonio, non? Ti heredarás cando cases. Mentras, a subía. Pero se non teño con quen. Pois non che será porque neste pobo non chais a rapaciñas de mover. Sin ir máis lonxe, aí tes a señorita Paxe, a filla de Tomás Paxe. A moneriña fina, de voz de porcelana e os ollos... Esa mesma. E por si fose pouco, seu avó testou nela 700 kilos de ouro e prata, para que fixese con eles o que viñese gana cando cumprise os 18 anos. Señor Xaló, non estaría mal que arranxase unha boda entre os seus a señorita Paxe. Que non deixa creer con que esa mosina. Pois sí que parece feituca, sí? Hombre, con 700 kilos de ouro, outro pico do pai, se non é feituca, faise. Así hasta lo podía disimular. Pois, traballo. E así aforrando. Eu quero que se enamoren de mí polo que me dou a valer, non polo meu capital. Xa saben, muller, tanto vales. Tanto ves, tanto vales. Sobrinho, don Hugo acaba de propoñerche algo moi sensato que ti tendrás que meditar, comprendes? Sí, tío. Mirarei todo como Dios manda. Aquí Dios non ten nada que mandar. A ver, home, ti crees que estás preparado? Eu son capaz de facer todo o que me pida meu tío, que ele o xuez de Paz, e eu non son nadie. Bueno, refírome ás cousas do sacramento, do matrimonio. Do matrimonio. Se meu tío di que me case, cásome listo. Pois serás quen de gañar o seu amor. Se mo pide meu tío, caso e morro ao conto. E logo, se non hai un gran amor, ao principio, coa axuda dos deuses, e conocéndonos pouquinho a pouco, malo será. O señor Xaló, que quere que lle diga? A intención do seu sobrinho a mí pareceme que che boa. Claro que sí. Xuro yo por Snoopy. E por as bragas de Mafalda. Calma, señores, andaban vostedes por aquí, alégrome moito de veros. Home, meu vai. Home, señor Xaló, moitas gracias por a caza, un agasallo que non merecíamos. Señor Paxe,
Tiña moitas gañas de saudalo. Sempre é un placer poder falar con vostede. E gustaríame que o meu obsequio lles preste. Cambiando de verbas, como está a súa señora? Moi ben, moitas gracias. A propósito, que eu quería convidaros a ustedes a que proben unha empanada que cociñamos, que cociñou a miña muller coa caza do señor Xaló, e así celebraremos a súa puntería e a súa fortuna. Que lles parece? Pois ben, parece moi bien. Boa! Señor xuez, dixeronme por aí que me andaban buscando por aquí. Dixeronlle ben. Teños humillados aos meus criados, chegando incluso pejante. Boa, monte a varilla, a miña compañía. Decía, Tamén portaste a miña casa, pero non a súa caseira, porque é unha velliña inofensiva. Porque é unha bella tendella, quererá decir. Deso teredes que responder. Xo estou facendo, fun eu, que pasa, a ver? Que pasa? Que pasa? Pasará nos tribunais. Ai, non, aí non penso pasar. Por estou de años, por aí non paso, non? Está che ben limpo. A min pegoume na nariz. E iso fixo na aposta. Non ten cara de dicilo. Si, apostaba que me aguantamos un puñetazo e perdín nunha cuanta nadinha. Eso foi porque o seu criado, ese papachón, mas aí, fixo me beber unhas tazas de máis. E despois, cando xa levaba a hallada, aproveitouse e jodeu os cartos do bolsillo. Eu non lle fun, señor. Fuches ti, fuches ti. Fuches tú, o que foi a caja no palleiro. Fuches tú, ainda leva las tallas no cu. A ver, nin, foches tío que lle cambiou de seus campos este home. Foi el, claro que foi el. Defenderei a miña honra con este florete. A ver, mentirán. Volve dicir que fun eu. Abonda xa. A ver, quen lle quitou os campos este home? Eu non lle fun, a ver, pero tontín este, mira, non sabe pasar sede, e despois fai o que fai. Moi ben. Señor Lendaios, como usted acaba de escoitar, néganse todas as acusacións. Xa se pode usted marchar en paz, home. Bueno, un momento, que Aí. van a enfriar as empanadas. Ai. E xa di o refrán que non hai mellor maneira para arranxar os problemas que unha boa papatoria regada cun boviño de barrantes. Que vos parece? Moi bien. Vamos, alá. Venga, vamos, que van a enfriar. Señora Kikli. A ver, que eso deixar tirados os seus mellores clientes, muller. Que queredes, señor? Unha botella de albariño, que quecha. Catarina, miña reina, senta aquí o meu carón. Onde estiveches, corazón? Na misa rezando por ti, miña ropa. Pero ti, oíste, Que? non hai máis niño para ti nesta casa hasta que me pague lo que me des. Como me salta, muller, eso está feito. A ver, cando se debe aquí? Que me paga. Va, pode ser. Nesta semana debes 6 polos, 700 pesetas, 30 botellas de albariño, 6.000, 9 perdices, 20 lombrijantes. Son, para o carro que te me desboca, muller. Non che aturo tanta contabilidade, A ver, nin, Mande. déjale un repaso aquí ao capital. A ver canto hai por aí. Conta aí. Unha, dúas, tres, catro. Carallo, unha de 20. Non hai máis? Non. Busca, mama. Busca que algo máis terá que haber por aí. Nada. Largadvos xa por esa porta, No, rápidamente, no. Como que non? Non. Señora Kikli, non hai currículum. Que? Currículum. Nin currículum. Dice quórum, home, dice quórum. É que ya moi preocupado pola súa formación lingüística. Claro, home, claro. Por eso deixa que practiquen coas miñas criadas, non? Iso lle moi bo para a circulación. Alunga a lengua, a mente e outras cousas capitales. Ai, Dios mío, sempre faz as que tú sabes. Sabedes de queixar inmediatamente. Esquítame, Veña pa fora. Pa fora. Só lembro. Ando a Vilarvir. Por conta a noite fun asaltado. Asaltaronos e roubaronos todo. Ai. Eran 100 homes ou máis contra nós. Pois será por iso. Eran 100 homes ou máis contra nós os dous. Imagínese, señora Kikli.
Ai, mi madre, un santo deles. Tal como yo conto. Ou máis. Mai, non? Tal como yo conto. Eu se non estou loitando contra 54, máis ou menos. Que veña Deus e o vexa. Santín! Ai, pois a min fixeron unha pupa moi grande por aquí. A donde? Por aquí? Mais abaixo. Por aquí? Mais un poquinho máis. Mais abaixo. Ai, Dios mío. A ver, ti loitaste tesorillo contra un santo de personas? Contra todos. Basta. Contra todos. Loitiñe contra todos. Tuveron moita suerte. Que tuvemos ali que se nos mandamos, casi os mandamos ao cementerio. O que eu lle dije así aquí? Ai, Dios mío, carro. Hello, tal como lle conto. Eu estuve máis de hora e media loitando. Coas espadas, e fuxín de milagro. Fuxín 8 golpes no peito, 5 no lombo. Eu escudo para atravesarme de parte a parte máis de 15 veces, muller. Un santo de homes loitaron contra usted, un santo de homes, se pudo con eles, non? Puden con todos, logo. Elín, dille aí, cómpialle aí. Eran tres. Eran tres. Indumentaria azul. Eran tres de indumentaria azul. Ai, eran Elo. tres, pero un santo non. Eran tres de indumentaria azul, Kikli. E tuveron suerte, porque cando eu lle deixín aqueles 4 apampados, Canto? Non eran tres. 4 de traxe azul. Ai, Dios mío. Ai, Dios mío. 4 de traxe azul. Eu Continúa, dou fe de que dixo que eran 4. Entonces, claro, botaron contra min coas espadas, contando que me iban a meter medo. Bueno. Pero que non contaban aqueles 7 anos co meu escudo. Sete. Pero non eran catro. 7. Eran 7 de traxe azul. Pero, Continúa, falta. Que me parece a mí que este ainda hinchar un pouquinho máis. é logo, muller, é logo, como é? Pois mire, estaba ali loitando, estaba, de repente, aqueles 9 eu... Eran 9. Como non? Pero vai que non eran sete. 9. Bueno, falta. Pero este non che sería unha cabana de conexas. Pois si mira, como lle caían os calzóns ao chan. Ah, non me extraña con semejantes trolas. Ei, que queres? Que eu como que con un radar de moinho, con esas trolas que non teñen nin pé nin cabeza, home. Tu que trolas, muller, dixemos a verdade, solo a verdade, nin nada máis que a verdade. Oh, verdad. Trolas, dice. Poñedelo fora. Poñedelo fora. Poñedelo fora. Vamos polo que ando. Prometo-che con Villa que logo para miñas débedas religiosamente como un cura. Camparín, religiosamente como un cura. Pero... Non cobramos. Filhos, es herdado de todo, muller. Métete no final da semana, rendiremosche contas. Bueno, pero ao final da semana, Ao final da semana. Non che paso outra máis. Non te E ti, Catarina, pasa diante de mí, que non quero as latiqueiras nin máis os rollos con estes cabaleiros. Catarina, corazón, que suena esta noite como me gusta que me esperes. Xerenche por dentro a verte, corazón. Comigo dentro, a ver se te atreves. Mande, non notas que vou a menos últimamente? Se quedando flaco como un asumío. Que che collera solitaria. Eso son os injustos, señor. Non, home, non che son de justos, son as miserias, as miserias. Pero xa vai tocando hora de que inventemos por aí algunha mangancha, que che parece? Aí ten razón. Vai sendo hora de roubar nunha faldriqueira forrada desta, non, señor? Que xeito de falar ese muchacho? A palabra correcta é transferir. Transferir, non nos roubamos nunca. Transferimos. Pero non, agora teño inventado unha mangancha que nos vai a facer salir da pobreza pola porta grande. Ti xa verás. Pero que grande o noso amo. A ver, señor Pasta, conte esa mangancha, veña, por lo que máis queira. O que agora necesito nin é tranquilidade. Moita tranquilidade. Ti conoces un tal señor Forte? Claro que sí. Home rico e presumido. Pois escoite e alucina co que teño entre mans. Sabe o xeito de chegarlle ao peto dos seus maridos? Como non vou saber? Dedícome a eso. Par de noite, subes pola parede, entras por unha ventana. Que atrasediño me estás quedando, muchacho. Esos son métodos do paleolítico, home, do paleolítico. Pois en os tempos que corren, as cousas hai que facelas con delicadeza.
Poucas cousas ben feitas. Che parece, muchacho? Pois sí que tengo preparada así. A ver, siga coa historia, conte. Pois sí, mira, namorando as mulleres. Elas son sempre as que mandan a casa e nos cartos. Elas son as xefas das faldriqueiras. Eu veño reparando que últimamente a señora Ford falle tilín o meu perfil gallado e a arquitectura varonil. E ver a min xa lle ven un sonriso aos labios. E con os aplicados que me botan, non me será difícil chegarlle ao capital do seu marido. Pero nin ojo, por si esa mangancha me saía rabuda, tamén che teño en carteira a señora Paz. Ela te manda perdidiña por min, caella va. Entón eu serei o contable das dúas. Elas serán as miñas despensas, as miñas intendencias, as miñas américas. Nin, a nosa salvación, muchacho, a nosa salvación. Mira, para levar estas dúas cartas, levan lume de pasión cada unha das súas letras. E xa verás, corre. Como? Eu son un cabaleiro e non son a Celestina de ninguén. A miña fama e o meu honor non mo teñen permitido. Honor? Pero de que honor me falas maleante? Alimentaste ti desas dúas sílabas? Oh, que plátola con confrenos me acaba de entrar polo corpo. Honor. Ah, que bocadillo de bacallao. Pero vamos a ver, maleante, ti podes fartar con honor? Ti podes curar con honor? A ver, que significa honor no teu expediente malandrín? Caterina. Mande. Toma, vai me levar urgentemente estas cartas. Unha a señora Ford e outra a señora Paxe. E pon un foguete no cu que me é moi urxente. E ti, honor, a ti non te quero máis ao meu servicio. Quedas despedido. Desterrado. Venga, fuera, maleante. Mala merda, Tabaz. As tegas darán boa conta de ti. Eu fareime rico e ti apodrecerás na miseria. Pero bueno, a miña vinganza dará moito que falar. Ande, padre. Mira, ti gustaría enseñar os cartillos? Claro que sí, señor. Venme como caído do ceo. Pues mira, dámosle esta carta a señora de presa, que é para que interceda por lendarios diante de Ana Paxe. Moi ben, pois alá vou, correndo como unha centella. Vai alá. Este maldito túzaro tan me ben collido, punto. Outra vez que me levo o rego e me convence. Acabar por arruinarme. Ora que ben pensado, se a señora de Falstaff se le chegou a cousa. E por entrar por señorío e deixar de ser unha taberneira para ser unha madama, e hecho unha boa añada. Buen día, señora Kiki. Buenos días, comadre. Que te lleva a vida? Polo que vexo moi ben. Vese, bueno, prosperidade por todos os recursos. Ai, vexo que espero estar enterada. De que muller, conta? Ai, non está enterada. No, a ver, que? Non sabe quen teña aquí hospedado? Pois non mo contas, non? A ver, que? A pirata do la con grelos. A Fax. Fala. Non namorado? Seu namorado. Sente, comadre. Sente. Me vai a dar algo. Basta, sí, basta. Como lle vai esa reuma? A que? A reuma. Namorada está. A Reu vai moi ben comigo. A que non vai tan ben son meu coronel, que non me deixa tranquila condenada. Non se preocupe, que tiño un viñiño quente, que non hai nada mellor pa unha reuma. Pois veña, un rapidinho, que se o doutor Callos non me encontra na casa, podes formar unha marea. 5 minutinhos até me de volta. Vale, a reuma, ese corpo gallado que ten, ese deus grego, ai, que bueno está ese peito. Pero teñeme que acicalar, teñeme que depilar. A ver. Son pequenos, a ver. Ainda non rascan, me podo contar. Señora de presa, non se procura. Sí, esos son eu. Que sorte atopada. Traigo esta carta para vostede. Gracias a Dios, se me falta.
Pois dille, señor cura, que farei todo o que este da miña man. Ai, agáchate, xiña, que me esperas allá. Ai, basta. ¿Dónde vas metido de recoiros? Sabes que no son amigos de estas bromas. Necesito traje para ir al recodo. No topo nada que me quede. ¿Dónde pusiste una traje verde? Puxeno para lavar. Necesito traje para ir al recodo. Inmediatamente a preparamos traje. Agora mesmo vou. Un de aquí, otro allá. Sí. ¡Diablo! Que hay poco baixo de la tablet. Nada de cuestión. Eu solamente veume traer unha carta do señor cura. Nada máis. Pues empezáramos por ahí. Viñen a traerlle unha carta aquí a señora de Presa para que interceda. Cala a boca, tío, cala a boca. ¿Cómo que calé? ¿Que eso de que calé? Con todo tal y como é. Pois o conto é que o señor cura dou unha carta para que a señora de Presa interceda entre Ana Paxe para que se case con Lendairo. Así que te mandó, padre Hugo. Señora Posadera, papel de tinta, arreando de coiros. Pues vos tenés que mandar un WhatsApp. Marcho, ¿no? Ainda menos mal que non ardeu tron. Terei que facer todo o posible por decirle a Ana Paxe que o doutor Calles anda toliño por ela. Pero que a ela non lle gusta ninguén dos dous. Nin Xan, nin Pericán. Pues estima, Marón. Mande. Le voy a esta carta a Don Hugo. Este va a ser un desafío que va a resoar a muchos kilómetros a redonda. Por acabar con ese currento remetido. De paso, dice que va xojando co que ten entre as pernas. Porque vou acabar xojando de comer as canicas da tope cuarta. Se llevó a avisar, pues féxalo, que vai preparando o desafío das testemunhas. O señor cura soamente un intermediario. Vostede non se preocupe, que Ana Paxe ha de ser soamente para vos. Que nada teñen que facer contra vostede, xa verá. Marcho que tengo que marchar. Pero como Ana Paxe non sexa para mí, vaite preparando ti tamén. Dous pretendentes e os dous son recomendados meus. Ai, Xesús. Ai, Xesús. Señora de Presa, Sí, son eu, dígame. necesitaba que me botase unha man. Pois está da miña man, adiante, dígame usted. Tome, estes cartos son para vostede. Ah, moi ben. Coñece vostede a Ana Paxe? Eu non vou coñecer. Últimamente non fago outra cousa máis que coñecer. Pois intercede por min diante dela, saberá da miña generosidade e da miña honra nobreza. Por suposto. E isto que conste que entón non ten nada que ver cos cartos, naturalmente que non. Naturalmente. A mí solamente me importa a felicidade de Ana Paxe. De vostedes, señor... Feitón, cabaleiro e bacharel con reválida. Non se arrepentirá. Diso segura. Daquela, manteñan informados dos movimentos. Claro, me tomaré, claro que sí. Hasta logo. Antes andamos, ahora son tres. Non, si c'è una amica che vai a fare, Mira que sempre me espantaron as cartas de amor. Ata de mociña escapaba delas. E agora teñome que ver nestes ecleos. A ver que dio o premio Nobel das letras. No me preguntes por qué razón ando por ti. Non es unha poliña.
Eu tampouco. Es alegre, sí, eu tamén. Gustas do albariño e do licor café. Eu tamén. Entón hai comprensión, sí. Somos almas xemelgas. Pero que se crea ese púzaro borrachuza. Oh, señora Pase. Tanto tempo. Andábate buscando. Ahora mismo ia ir a túa casa. Ay, señora Ford, que casualidade. Agora mismo ia para tú eu tamén. Oh, quería que rises comigo un pouco. Pasoume unha cousa que me ten apampada. Pois a min tamén. Ai, sí. E que foi? Contámote primeiro. Bueno, pero si prometes que non lle vas a contar a ninguén. Oh, prometo, cho. Bueno, mira, é que recibí unha carta pa... Ai, como se entero, meu home. Co celosiño que me é. Vai a montar ben jorra. E como nos podemos vingar? Ai, vingar, sí. Mira, vámoslle facer creer que andamos las dúas toliñas por el. Mandámoslle unhas cartiñas. Ti mandarlle unha, eu mandolle outra. E cando teñamos a punto... xa se nos ocurrirá que facer. Que che parece? Que me levarás cartas. Así. Señora Petresa. Sí. E como anda nosa boa muller? Ai, a vida. Que fines. E a ver a súa fillán, que tal esta mociña? Moi ben, gracias. Pero veña con nós. Temos que falar dunha súa cosa. Non mo podo creer. Esta sí que chevo. Pois así ven sendo, señor Ford. Basta, estálle facendo arbeiras a súa muller. Pero se a miña muller non hai nin que mire pa ela. A el eso dalle igual. Vanlle todas. De min a vostede, que a quere beneficiar. Facerlle arbeiras a miña muller. Cacho disparate. Fíese. Pero xa verá como lle salen un par de cornos. Oíste? Eso nunca, Pois a min mandoume que lle levar unhas cartas. Pero eu, que son todo un cabaleiro, negueime rotundo. Pero vostede dous, moito ollo. Buscarei a falsa. E como sexa certo que diese... Pero que vai a ser certo, home, que vai a ser certo? Ti non ves que este Langrán foi despedido e agora, só para vingarse do seu antigo señor, inventa o que faga falta. Pois... eu non me quero fiar. Non vai a ser que despois non poida pasar polas portas. Aquí vostedes. Veñan, que temos unha trula moi pavera. Que pasa? Resulta que se van a bater en desafío o doutor Callos e o padre Hugo. Como? Non me digas. E tal suceso, hai que velo en primeira fila. Vinteiros a distintas horas, e tanto un como o outro teñen un serio do ben. Vamos a ver eso, que se vai a ver como pelo do ego. Pois eu... e daqui o señor Pase se fíe da súa muller, eu as teño todas comigo. Calquera está tranquilo cando se trata de saias. Buscarei a falsa.
E aproveitando que non me coñece, direille que son o señor Brook. E vou cambiar a voz, por si acaso, a ver que é o que podo sacarme. Señorita. Por agora, señorita. Estaba moi corto. Podería ter unhas palabrinhas con vostede? Por suposto, sempre. Ai, sí. Dígalo vostede. Ai. Pois verá, veño de parte dunha tal señora Ford. Díxome que recibiu as súas cartas. E que anda toliño por vostede. Ai, pero mira que non entendo, Pero si andan centos de horas detrás dela. Ai, condes, duques, cabaleiros. Ai, recibe vasallo tras a vasallo. Pero non. Recibiu a súa carta. E díxome que quéreme. Díxome que quere velo hoxe. Debe. Ai, poderá vostede ir a ver. Dígame. Es a 11, me di usted, non? Sí. Moi ben. Pois... Poderá vostede ir a ver. Sí, dígalle que aí estaré. Ai, que ben. Pero mire tamén de parte dunha tal señora Paxe. Ela tamén recibe vostede carta. Ai, e díxome que ando toleño. Díxome tamén que o seu home dunha boa con vostede. Que lle fai vostede as mulleres? Non nas teran en meio. Para nada, señora, para nada. Diga unha cousa. Sí. Non se contará nada má outra, verdad? Ai, non, para nada, home. Estese tranquilo por iso. Que alegría me dá, señora. Que feliz me facer. Moitas gracias. Nada, señora. E recordo. Sí. De ver? Sí. Aonde? Aquí estaré. E caracol de posa. Ai, como me pasa. Mira ti que panorama. O corpo garrido que teño. Capaz de echarnos a pampar. Chico vai dar vender que con el ten mantido. Podo facer unha fortuna. Boas tardes, diga vostede. Moi boa, señor.
Tal non é tal, son eu. Vostede é pasta. Teme que perdoar por presentarme así desta maneira, pero tiña moita presa en falar con vostede. Pois xa está vostede facendo. A ver, sente. Conte, que quere vostede? Pois verá, chámonme Brook. Encantado. E son un home con moito capital. E como vostede sospeita, cando hai cartas de por medio, é máis fácil que as portas se abran e os camiños se atallen. E para que vexa que non falo por falar, aquí ten este anticipo. Moi agradecido, señor. Pero tanta generosidade terá algún motivo. Que é o que quere vostede de mí? Pois verá, nesta cidade vive unha señora casada cun tal señor Ford e ando toliño por ela. Xa non sei a cantidade de tolerías que fixe para gañar a súa amistade e a cantidade de cartiños que tal levo gastados. E o único que conseguín dela foron desgustos e unha úlcera de estómago de tantas preocupacións. Pero que patético, señor. Que patético. Ela nunca lle mandou unha nota, unha carta, unha cita, nada de nada? Nunca. Entón? Ela comigo vai de puritana. E con outros acostuma a ser máis condescendente. É vostede que é un home cortés, admirable, seductor. Bueno. Faz o que se pode. Oi, verá vostede, a miña intención é que seduzades a señora Ford, porque se hai alguén no mundo capaz de facelo, ese... Basta, non fai falta nin que o digades. Decide unha cousa, a vos todo isto, que ganancia vos trae? Ela comigo vai de puritana, e se eu poidese ter debaixo da manga unha carta cun deliseu, podería desmontarlle os argumentos que me impedirían seguir invocando a súa pureza de muller leal ao seu real marido. Señor, primeiro collei os casos. Agora chocais os círculos. E despois pode prometer con total solenidade de que vostede se deitará coa señora Ford. Por canto non teñades apuro que non vos van faltar. E a vostede non lle faltará que dirá. Hai un ente que chegou aquí con un recado da criada do señor Ford, que hoxe, de 10 a 11, o cirolas do marido non vai estar na casa. E aproveitarei ben esa hora para verme con ela, porque pasa vostede por aquí despois desa hora e contolle todo o que pasou. E mira unha cousa, coñecedes o seu home? Ese cornudo? Non, home, non, que vou a conocer? Pero tenlle soa de que se trata dun cabrón celoso e podre de cartos. Non serei a súa muller para botarlle manda faldriqueira. Pois, coñecendo o historial que ten ese home, debería saber quen é. Non lle vai aparecer pola porta e non lle cheguen as pernas para fuxir. Fuxireu? A bocharme eu dun cornudo? Non, home, non, eso non verá nunca os ollos deste mundo. E digo unha cousa, que non se me poña diante porque lo reviento. O dito, señor Cruz, pasade por aquí vos podes por as 11 e contareille todo con pelos e señales. Venga. Ás 11. Lacazán, maldito renejado, e a pendona da miña muller non lle manda unha cita. Serei a mofa de todo o pueblo, con toda a da lei, por cornudo. Pero bueno, pronto serán as 10 e matarei 3 páxaros dun tiro. Pingareime de falsa, arrancharei as contas coa miña muller e reirei a cachón co señor Paxe. Que vergonza, cornudo. Cornudo! Que hora será? Se Curra acaba de salvar as tua alma não aparecendo por aqui. Não foi pago o amado. A esta hora já estaria morto sem poder descer a missa do seu funeral.
Ia matalo así. É así. E despois para rematalo así. ¡Qué sorpresa, señor Calle! ¡Muy boa cintura, sí, señor! Está usted en plena forma. É que se lle perdeu por aquí ao noso amigo doutor. É que coidos me despintamos os tres por aquí. Venimos a ver como loitas, como lle atravesa o corazón de lado a lado a ese cura. Pero, onde vai? Xa mataches tampouco che trou? Coidos. Ese é o cura máis convenido do mundo. Debe estar no retrete, no canguelo da carrería que entrou, non apareceu. Temos de testigos de que estuve aquí 7 ou 8 horas. Bueno, 2 ou 3 esperando por él e non apareceu. Abade que foxe, non morre, e vale para outra misa. Vostede é curador de corpos, e ir das amas, e se pelexades, estaredes levando en contra os nosos oficios. Eu, como xe de paz, teño a obriga de poñer paz nas xaleas, e aquí hai unha boa. Veña matar ratos. Matar ratos? Iso que é? Bueno, eso é unha maneira así moi fina, elegante de decir que é usted un home valiente, desmedido. Pois entonces... Claro que son moi matarratos. Mais tarde ou máis cedo ese cura cabrón vou a rematar por capalo. Ei, Rati, hai que se palpar as cortelas en confesión por el chute do nabo. Palpar as cortelas? Iso que quere dicir? Quere dicir que se quere excusar, que o señor cura quere pedirlle todas as excusas. Pois entonces vai a ter que palparme moitas costelas, pero que moitas. Andar mediando con Ana, pois en favor de outro home. Isto non é o que poñen as escrituras. Bueno, a ver, doutor, tranquilidade, cálmese. Mire, se te portas ben, vou te levar á miña casa para que coñezas a miña filla Ana e a ver se te dá o namorado dela dunha vez. Que che parece? No, recoigo, carallo, que non vai a parecer. Presunto doutor en medicina. Teño que me preparar ben, que son a carraxe de Deus. En calzóns bragas, en camisa. Pero, señor cura, non notou a xeada que quero esta mañá? Sóbrame razóns para ir así. E non sería mellor que fixera unha obra de caridade e que perdoara a vida a ese estupendo médico francés? A ese mamarracho, por la saca de Cristo. Como colla? Es que non
me suministro os corderos e os albergues. Veña, tocades aquí. Inviteiros a vossa hora distinta para eu poder facer o meu suízo. E agora podemos presumir de que os vossas almas e os vosos pelexos están intactos e sin catástrofes aparentes. Ya compro pan. Así que nos mandaste de hora distinta para os mofados, non? Hacemos esas 5, como manda la Santa Madre Iglesia. Que querían, no se costa. A poder de Moi boas, señora Paxe. A donde vai? Con ver a súa muller, señor Ford. Andará pola casa. Andará. Dá máis piña que vos andará agardando. Eu tamén penso eu que vostede a Marcela non ian a tardar moito en matrimoniar no caso de que eu e o señor Paxe chegásemos a morrer. Iso seguro, señor Ford. Vaya vostede con Deus. O que eu digo, vai a tricar con miña muller a saber o que encerellarán entre estas dúas en Marfalsa. É normal que estou eu aquí para contarlle ao cornudo do señor Paxe a que se dedican estas traidoras, lixadoras do honro dos seus maridos. Pero bueno, habrá de me disculpar, señor Ford. Andaba por aquí, señor Ford. Que ben que estén aquí, veñan comigo, a miña casa que os quero invitar, veñan. Íbamos a casa de señor Paxe a falar coa súa filla Ana. Acordamos entre nós e íbamos o consentimento do pai. E agora vamos a ver que diela. Quedamos en que tiña o consentimento, non, señor Paxe? Nairos, eu a verdade que estou por vostede. Pero claro, é que a miña muller está polo doutor Callo. E a moza tamén está por min. Como dixo a miña criada. Así non va de presa. Bueno, tamén anda por aí un tal Feitón, un mozorro así, poeta, bailarín, pero ese non rasca nada nesta bota. Bueno, vide comigo os peinados, como un que veña xa me chega, pero compre macular, veña. E calago, señores, o meu sobrinho máis eu, temos un asunto que nos leva apurado en estes días. Veña, sobrinho, vai ensaiando ese repertorio de piropos que te ensinei. Sí, tío, que te digas, vamos. Pero vide comigo a miña casa, que vos vai enseñar unha cousa sen nome, algo inaudito. Xa está o señor Ford coas súas exageracións. Pero que é un eudito? Un fenómeno, un monstro. Un monstro? Un monstro. Que, Ana, ya che lo ve. Xa deben estar achecando. Creo que sí, era la loceja. Hombre, desde cara de palma o qué? A ese fedorento vai a quedar moi ben clara a diferencia entre as águias e as baixadas. Pero que barullo aquí? Que santo celebramos hoxe? Ui, cando a señora se amañan, isto trae malas trazas. Ana Beatriz, mellor non podedes chegar. Agachademos e non nos movades. Agachamos. E iso por qué? Argallamos unha troula. Non las dúas. Unha troula contra quen? Os agacharemos esta de ben caladillas. E a sorpresa que llevaredes vai ser ben grande. Bueno, a mí xa poucas sorpresas me deben quedar na vida. Eses somos. Os meus novos criados. E vos? Onde ides? A roupa sucia, non? Vamos a río. Deixade aí, e agachádevos, que non quero que vos vexa ninguén.
penso que sí. Pues mi amor, está en fora un tal Falstaff, que nos quiere ver. Ai, pues vaya, dille que pase. Corre capuzzo, tutto te crema. Mi querida, agáchate, que non te vexo. Sote, mi amiga, por esperarte. Sendo tanto afán, e serás ti corazón quen pregunta por el. Se podo morrer por sempre, se pode chegarme a hora. E a hora doce amor, xa sei todo que sufrir, xa sei todo que o amor. Ai, meu llora e non se faz. Oh, que mentira, eu non sei, só sei unha verdade. Confesarei unha vez, o testimonha ti serás. Desexo que o teu marido e señor visite o cementerio, quede por sempre pechado en mármore en silencio, e así podereu daquela facer a miña muller. E non son eu pouca muller pa vos. Non son digna de tal cousa. É Martina do mundo. Tanto te teño no corazón, no sentimento, no pensamento. Estou aquí disposto a xogar a vida e arriscala. Se son descoberto polo vosso marido, que sei que ten un xenio. Traizoadesme. Engañadesme. A mí me o corpo que porque engañades é por unha tal señora Paxe. Pero como podedes decir iso de min? Como podedes desconfiar de min? Iso é unha inxuria. Unha enorme inxuria. Pero é unha inxuria que só a vos os perdoo, pois só a vos os amo. Ai, eu tamén ando por vos. Señora Ford, que está aí fora a señora Paxe, que di que vos ten que dar un recado moi gravísimo. Agochareime, que non me ves. Sí, por Dios, que ten unha lingua de langareta. Sí, mate. Ai, señora Ford, vos que faríades? Que deshonra, que vergonza, que desgracia. Foches caer no más baixo, botástete a perder. Pero, que aplicades, señora Paxe? Que me decides? Tendo como tedes un espello de marido, honrado, cumplidor, e vos, dando que falar, e poñéndovos en evidencia na boca da xente. Non entendo. O voso home, que por certo ven para cá cunha chea de xente, que di que hai un home nesta casa, con vos, e lle tedes aberto as portas de par en par, aproveitando que el tiña que ir fora. É mellor que vos deades presa e botedes fora canto antes o voso amante. Ai, señora Paz, que vai ser de min? O peor non é a miña honra, nin a miña reputación. O peor é que como meu home se entere de que está aquí o meu amor, vai non andar a criar erva. Ai, que vergonza, señora Forxa, moraba min o corpo. Axiña, descargallar un plan para sacalo antes de que chegue teu home. Mira, aí ten un cesto que se meta dentro. Ai, non se vai dar metido. Digo, claro que lo metí. Ayuda así, botando más. Basta, esa non era o que me decías na miña carta. Quérote. Claro. Son todo amor por amor. Dios, déjeme sacarme de aquí que no me vexa. Tapadme ben. Mira o que lle dicen. Simple. Mande.
remata isto, vamos. Pareceme que estás exagerando demasiado, señor Ford. Non o creo. Ben facelo. Non o creo. A verdad é que non sei o que me gusta máis. Se engañar a falso ou tomarte un pelo na bola. Que susto te deu levar metido dentro do cesto. Cando teu home preguntou o que levaba dentro. Non sei se iría por a pata baixo. Menos mal que o levan a poñer en remollo agora. Te digo yo. Ai, non sei que vamos facer. Mira, estáme gustando moito a min esto de... Ai, que che parece? Si mandamos outra vez a señora Teresa. Outra cartiña para quedar con falsa. Pedimoslle disculpas por haberlo posto en remollo. Que che parece? Foi ben pensado. Que veña mañana ás 8 e volvemos a poñelo en remollo agora. A ver si desta vez afocas. Nada. Por aquí non hai rastro de ninguén. Sin nada, o tipo dañe máis a lingua e resulta que todo é mentira. Oh, desconfiabas de min? Eu non, pero é que eu pensaba que eu que sei. Nada, hombre, nada. Que aquí se hai alguén agochado, eu deixo de ser cura e son o fillo de Satán. Pois eu tampouco atopei nada. Ai, que vergonza, señor Ford, pensar así da súa muller. Ten razón, fixen o camándula. Pidemos perdón a todos. Bueno, pues mira, aquí non pasou nada, así que vamos a miña casa antes de comer as empanadas. Ahora que preparou miña muller un entrecot desto, coa salsiña que está para mollar o pan en ela, que vos parece? Moi ben pensado. Pois este humilde cura está sempre disposto a perdoar ao arrepentido. E vamos. Que claro, que me pongo. Pois vamos a la vez. Si xa decía eu o que se deita con nenos. Beatriz, Ana, tiña que falar contigo. conta que pasou. É que estou namorada. Ando levada por un amor que me prende aquí. Bueno, é que é imperdible. O meu namorado acaba de ir un peitón. Pero como te podes namorar dun tipo que ten unha roncha arriba do ollo dereito? Que personalidade esa roncha. Esa edad, te cuantos que arronchado. Esa Andrés seu dame ganas de botar a correr detrás del. Ese pulsiño, Ana, ese pulsiño de porco bravo que ten. Que perfil griego tan ben debuxado. Xa vexo, ti non estás namorada, ti estás aparvada, perdidiña. Ana, miña xouviña preciosa. Beatriz, miña patechiña feita. Señor peitón, que sorpresa tan agradable. Benedito, que desgracia tan grande. Xa non sei que facer. Non son capaz de que teu pai me vexa con vos ollos. Bea, quero vivir no teu corazón, morrer no teu colo e que me enterren nos teus ollos. E tamén quero ir canda ti e xunto ao señor cura. A cura vache ter que facer aquí, como te vache que un metro máis. Tens que tomar unha resolución. Teu pai di que son detrás tua polos cartos. Pois se cadra o meu pai non vai tan desencaminado de verdades. Vexo e darme malas contestacións, se dá un biquín. Sácate mediante, que botas cara do fora da cebola que mete medo. Non, Ana, non. Teu pai que quede con todos os cartos e con todo o capital que queira. E que me deixa a min, a miña amada Ana. O tesouro máis grande que a vida me puxe nas mans. Meu amor. Lo arranco un pago nos dous. Pensarse xa de tanta payasada. Menos números e máis juicio. Un pouco de respeto, señor Peitón, que isto non é comer a pan sabido. Pan? 1000 follas de mel e mermelada eres ti pa min, miña merliña. Ti pa min eres como un plato de callos na de Martínez. Non aspiro a máis, miña pompiña, porque se non se deixa... Non se deixa. Si non se deixa, non se deixou. Hai máis.
o señor Feitón falando con Ana Paz. Señora de Presa, concluya rapidamente esa conversa. O meu sobrinho non está disposto a esperar a este rei moroso. Bendito tío, creo que xa teño a tiro. Ana, fala co señor Ventaios, que quede ter un aquí contigo, veña, vai. Xa vou. Esto como escolleu o meu pai. Como farei para me agardar del? Bueno, tivo bo gusto vosso pai, hai que yo recoñecer. Veña, rapaz, aí che ven. Moi boas, señorita Ana. Boas. Señorita, teño que dicirlle que o meu sobrinho está por vostede. Sí, estou por vostede. Estou por vostede como se debe estar por todas as mulleres. Era como ser unha vaca. Non, niña, eres unha andoriña. Ai, que eres unha peja. Te dijo un pejote. Levantela como a señora. Sí, iso. Como va unha señora. Nada botará en falta. Nada de nada. Todo como vostede queira. Toro, toro e toro. Deixe que sexa o seu sobrinho que me faga as beiras. Señorita, disculpe. Sobrinho, a rapaza reclama a túa presencia. Deixarei vos solos. Imos ver como se goberna o sobrinho. Ben, señor Lendairos, vostede dirá. Ben, señorita Pachi. O que dicía, fala como un libro aberto. Sí, dicías algo. Sí. Bueno, non. Esto, nada. En realidade, querer. Non quero nada. O seu pai é o meu tío. Quero un trato. E se iso que toca, pois bueno. Pero se ao final... Ao final se vai con outro home. Se ao final se vai con outro home, eu desejo que sexa moi feliz, total. Aí está o seu pai. Vostede que vai dañar a miña casa. Vostede non ten gaita que tocar aquí, a miña filla xa está comprometida. Non pretenderedes casarme con este adelado. Serás un home como Deus manda. Farás co doutor Callos. Vos o que queredes é acabar con mi hijo. Señor Xalón, Lendairo, vinde cando a mí. E Tiana vinde tamén. Veña. Fala co señora Paz, que é la que realmente leva os pantalóns nesta casa. Veña, fillo, vai. Miña boa señora, ten que saber que eu estou tolamente enamorado da súa filla. E a pesar de todos os impedimentos, seguirei loitando hasta o final para lograr o seu consentimento e poder casar coa miña amada Ana. Mira, fillo, a min eso ni me vai, ni me ven. A miña filla é a casadeira e ela debe escoller. Agora sí, vostede non está entre os meus elegidos. Ai, o meu candidato favorito é o Dr. Callos. E agora, Marcio, que quero saber o que anda a gallarme o home. Non te preocupes, rapaz, que eu é vedoina de convencer. Porque o que non ten xeito, non ten xeito. Eses dos comebertas non son dignos dun corazón como o de Ana Paz. Xa ves. Moito lle agradezo, miña señora. Agora, se me fai o favor, pode lle dar esta nena a miña amada. Ai, claro que sí, home. Moitas grazas. Que Deus che dé a sorte, que ben o vas a merecer. Ai, ainda que eu teño que facer polos tres todo o que prometín. É o que dixen. Ainda que o señor Feitón é tan bo rapaz, que eu que sí. Xa miraré o que fago, a ver. Beatriz, por fin quedamos sós. Ui, só quedas ti, só que eu xa me estou abrindo. Carallo, xa me gustaría a min que te abrisse. Claro que sí, guapi, claro que sí. Crees que ardo de amores por ti? Pois tírate ao río, a ver se me enfrías un pouco. Ou con un pouco de sorte, a ver se las has afojado. Iso que me queres? Non te quero ver nin en pintura. Mentireira. Non ves que non te
queres marchar? Mira, sácateme de diante porque echar la cabeza a huesilla, ¿eh? ¿Pero dónde vas a ir que te trate mellor? A calquer sitio donde no estés ti. Ah, pero é que eu son como a Dios, e tonto de las patas. Menos mal que vos dis. A partir de ahora vou ter que ter cuidado cando me poña a mexer. Veña, saca. Veña, se me das un piquillo, deixo-te marchar. Eso nin borracho. Daquela voucho roubar. Dico, roubados son máis sabrosos. ¿Qué sabe este? ¿Qué no se ve? Por fin me libro de ti. E se empalmaches, mellor que mellor, aí quedas. Ai, creo que morreu. Ai, que creo que matí. Anda, Benedito. Anda, Centella. Anda, di algo, home. Veña, meu corazón, pero dime alguma cousa. Meu cuquiño, dime algo, home. Non ves que era todo unha broma. Era por botar unhas risas. Veña, meu parruliño, dime alguma cousiña, meu peitujo, miña cousiña feita, miña espirola dourada. Meu corazón bonitinho, meu papá grouchiño. Pero serás traidor, serás titiriteiro, serás. Pareces un gato atropellado. Por cada regadillo que te vai a deixar como a noite. Que me aflojas, Quinta. Non feiamos no río que me faltei ahora aquí, o que? Quinta, Te vai a deixar máis fresquillo como a lechuga. Mas como lechuga me deixar un cabrito ao forno. Viño quente o que quero ahora para calentar este comprimio. Xa se dixen que nesta casa o viño quente acabouse pa ti. Moi ben, notas que sin viño pos clientes, son? Quinta, estou disposto a casar contigo as veces que faja falta. Si me das unha cunquiña de ribeiro, anda. Bueno, mira, ti paga como que me debes, que volve pa Canarias. E a ti, que non te conozca, que te compre. Moi ben, home, moi ben. Despois de todo o que veño a pasar. Meteronme no cesto da roupa. Tiraron ao río como se fora un trapo velho. Pero fasta non vai caer de novo, non tache ben digo. Vañas aí as contas furadas. Ainda menos mal, o río era pouco fondo. Se non xa estaba pasado na agua. Si por lo menos ainda fora en viño. Boas tardes, señoría. Moi boas. Eu viña de parte da señora Ford. Da señora Ford? Sí. Nunca me falar da señora Ford, pero vamos, todo da señora Ford hasta os mismísimos, Coitadín. Pero, señora, non foi a culpa, ó. O ojo de quen foi? Dos criados. Moi ben. Díxome que está arrepentido. É que está co corazón partido en dous. Para pedir todas as cousas posibles. Díxome que afora de 8 a 9. Ai. Está ben, irei. Sí? Pero irei solo por ela, Ai, Dios mío, só non che temos remedio nunca. Vamos, de 8 a 9, non? Moi ben, pues ala, que aquí estarei. De verdade? Sí. Sí? Ande. Oi, o traballiño que me dá perder de vos. Ande, de 8 a 9, corre. Sí. Vamos, señor.
xa moi bo, non? Quero que lle conte o que pasou onte na casa da señora Ford. Eso, niña, que pasou? Pois mire vostede, unha casa da señora Ford como habíamos acordado. E unha vez ali, xa iba todo vento en popa, xa tiña abrazado, brincado, e xa me atrever incluso a tocarlle unha tetiña. De repente, aparece unha panda de impresentables comandados polo cornamentas do señor Ford, poñendo todo patas arriba, berrando, agitando, e dicindo non sei que do querido da señora Ford, que era eu, claro. E vostede estaba ali? E logo me iba a estar, ali andaba. E non atoparon? Non deron. Tivemos a gran suerte de que un chisco antes chegou a señora Paxe para dicirnos o que iba a acontecer. Entonces elas tuveron a ocurrencia de meterme no cesto de arroz. Iban a sacar o río para lavar. No cesto da roupa sucia? Al mí, hermajadín entre camisas sudadas e os calzoncillos do home que chegaban meso que apestaba. Os criados botaron ao río, ao lomo, perdón, levaron ao río, e ali me tiraron, e hasta 3 veces. Estuve a punto de morrer afojado. Sinto de verdad que tivera que pasar todo ese purgatorio por a miña culpa. Xa vexo que non estará disposto a volver ali outra vez, non? Pero vostede que di, home, eu son Falstaff, o rei da perseverancia, home. Mire, hai un intervención ao recado de que hoxe de 8 a 9 o cabrón do Cirolas cornudo ese non vai a estar na casa. E aproveitaré esa hora para verme con él outra vez. Pasamos, que lle dijo? Que xa lleva... que xa lleva ese nome. Pois sí, cumple que vai a xiña porque senón voame a Anduriña. Señor, vostede non se preocupe por nada, que vostede deitarase e gozará da señora Ford. Entre vostede máis eu, vamos a facer do señor Ford o home máis cornudo desta cidade. Isto pásame por fiarme das mulleres. Pa que casaría eu? Pero desta vez xa se pode agachar dentro dun vaso de chupito de licor café e o vou a coller na allada. Xa que teño cornamenta, vou nos ascornar a todos con toda a carraxe do mundo. Señora Ford, a vosa melancolía ten mancado o corazón. Notei que era de sincera cara a min con vosos sentimentos. Eu tamén quero correspondervos coa miña total e absoluta entrega. Por certo, o vosso marido non... O meu home anda de canta, meu pomiño. Outra vez desaliñada. Que querrá? Agáchate, querido. Outra vez. Ay, señora Ford. ¿Qué tal anda usted, querida amiga? ¿Dónde estará? Soba na casa. Naturalmente. De non ser os criados, claro. Era un pouco máis. Pois non sabede lo que me alegro. Porque o vosso home lle pingou o moco outra vez. E anda por aí fora botando pestes contra todas as mulleres e berrando. Vouno matar! Vouno matar! Vide comigo a miña casa e presenciaredes un asasinato. Menos mal que non tendes o badula que ese outra vez. E o meu home fala del. E de quen queredes que fale? Ou tedes máis queridos? Por certo, sabe que da outra vez os sacastedes metido no cesto da roupa sucia. E dixo que desta volta vai sacar unha espada e vai deixar o cesto feito un Cristo. E que non se lle van a dar contadas as tiras de pel no que vai quedar o orangután ese. E dis que está a chegar. O raro é que non chegara xa. Señora Paz,
Pois isto sí que non ten arranxo. Hai que sacalo desta casa antes de que se cometa un crime. E que facemos? Sacarémolo de novo no cesto. No cesto, que se vos ocurre, Que ti que facías aí espiando? Que fazo? Que vou facer? Buscando un xeito de salir daqui con vida. A ver, como fazo? Pola cheminea? No! Entón? Pola chimenea no, que che van a furar o cubo. Metedemos no forno. No! No forno tampouco. Nesta casa non hai un sitio onde te poidas agochar sin que o meu home te abo. Pois sairei pola porta. Outra vaca no millo. Xa mirás. Xa vos podedes dar de carácter. A non ser que saias disfrazado. Tens que ir arriba a coller o disfraz. Ai, coitadiño. O meu home non pode ver a María de Sarampelo nin en pintura. Botouna da casa a última vez que estuvo aquí e dixo que como a volver a topar que lle ia rear unha somanta. Bueno, neste caso, o meu home está cheo de razóns. Pero menos non ven o meu home. Só que o que ven é bastante adoecido. E, por certo, non para de falar da historia do cesto. Non sei como se enteraría, Eu que sei. Pero mira, a fai está entre a molladura e a somanta que vai levar, vai a sair pecho capita. Bueno, esta nos salva a caridade de Deus. E a ver se lle queda ben aprendida a lección. Que as mulleres casadas podemos ser alegres e a vez saber guardar a honra. Cierto. Vou ver se rebatou a mascarilla. Ai, a ver como vai. Ai, e vos? Onde ides? Barrer o patio, como ando a patroa. Deixade aí as vasoiras e collede o cesto da roupa e levade a atender. Non habrá un home morto como a última vez, non? A ver, que venga noite en riba. Ai, por favor. Colledes aí, fillo de Barrabás! Que tal o levas aí metido no cesto? Vea, vos, vou bordarei por facer esta conxura para me facer máis cornudo si cabe. Sae fora de aí, casetas! Fijade vos ben na honradísima roupa que a miña muller bota para lavar. Iso xa está de máis, señor Ford. Vostede é un perigo público. Vostede perdeu o xuízo. Señor Ford, este toleou. Este non anda ben. Pois claro que non anda ben. Ti, fijade vos ben na honradísima roupa. Ti, ven aquí. Contañes e diñes a todo o mundo que é o que tes aí metido nese cesto. Ai! Roupa! Eu isto xa non aturo máis, Señora, Vasco, onde sacaron un home metido neste cesto da miña casa? A miña información é verdadeira e os meus celos son fundados. A roupa íntima da vosa muller. Sí, ao sacar a fonte da legitimidade dese cesto. Aquí non hai ningún home. Non hai ningún home. Aquí fora de roupa. Señor Ford, permíteme que le diga que estou moi, pero que moi preocupado. Pois vostede está manifestando un síntoma de enfermo con pronóstico reservado. Que debe rezarlle moito ao Señor, que non deixe caer na tentación ignorado aos pensamentos. Bueno, vine comigo que vamos a cachar por todos os sitios. Vine comigo. Eso. María de Sarampelo, non me prades. Pero vamos a ver. Non che dixen que non me iría a poner a verte máis por aquí. Pereira, Lara, Xiana, As mulleres barbudas hai que terche moito cuidado. Esa ti
pelos nejos. Venga, vite conmigo, vamos a cachar por todos os sitios. ¡Vamos! Venga, vamos, que piense que no podemos estar. ¡Vamos! Que cacho de su moto que me está enseñando ahí. A ti non che parece que foi na bondo xa? Ai, Dios mío, eso lle contamos a verdade. Bueno, igual sí. ¿Qué nos pasa ahí arriba? Hay nuestro caldero con la casa ventilada. Que se decretaron a limpeza xeral. Bueno, xa vos lo contaremos. Vamos, vamos a mirar que este parpadeo pase a la casa. Non sei que me dá que estas dúas están armando unha boa. Señor juez, ¿qué pasa ahí arriba? Pasa? ¿Qué vai a pasar? Que o señor Forsi lle dou por tolear e pensa que hai un querido en cada esquina da casa. Pues carallo, que non nos presenten. Ana, a niña, meu corazón, que fe, o Antón, por un saludo nosa, señora de presa. Sí, estoy muy agradecida por vuestros cumplidos. Pero que son cumplidos. Os piropos. Piropos, eu non hai que entender as mulleres. Ten moita razón, doutor. Vámonos. Vamos, os espés, mademoiselle. Beatriz, eu que vou facer? Que vai facer? Pois o que pasemos todas a volante. É o que hai. Así que dis que vos mandou as dúas cartas ao mesmo tempo. Sí, na mesma media hora. Pídevos perdón, miña reina. Prometo non volver a desconfiar máis de vos. Pois mira, agora o que lle debíades facer era mandarlle vos unha cita e preparamos todo de tal maneira que desta vez de acorde que descarmentado para toda a vida. Sí, podemos quedar con él a medianoite no excusado xunto a Carballeira. A medianoite? No excusados. Ela ha de ser tan parvo despois de todas as que lle temos feito. Que ir no excusado? Pois ten razón a señora Paxe. Onde non dubidaría de ir será o excusado. Sí, mira, hai unha lenda antiga que fala dun cazador celta que sei que se aparecía polas noites nunha carballeira de por aquí cerca. Andaba ao redor dos carballos, estragaba todas as árbores, roubaba o gando e a leite das vacas volvíase sangue. Efectivamente, din que a imaxe todavía dese cazador celta anda por ese bosque. E como a xente de por aquí cree todo que lle conten porque é moi supersticiosa, me parece que esa é a mellor idea. Si, a nosa idea é quedar con Falstaff a medianoite ali debaixo do carballo e mirar disfrazado de cazador celta, porque así gañamos a súa confianza e asegurarase que teñamos unha cita na máis absoluta discreción. A mangacha consiste en que vos levaredes caretas e vos disfrazades detrás dos árboles que dades ali guardados. Saldredes cando xa topemos con el debaixo do carballo. E cando se cague vivo, iremos mofando dela da cidade. Moi ben pensado, temos que ir comprar as caretas. Bueno, a miña filla irá de raíña de fadas cun vestido blanco. Oixe, tua nai ibas a ir vestida de branco. E esa é a cor que lle digo eu aos lendairos que vas levar, para que te recoñezan, te leva a ermida que hai no bosque e deixo todo arranxado para que vos casen. Sí, papá. Non sei eu se o señor Lendairos terá tantas luces como para remexer todo eso. Da igual, xa le diré todo que sí. Mira, nos vamos a llevar el recado a Falstaff. Vémonos. Oiches, o Lendairos terá moitas terras, pero nada máis. O doutor Callos, ademais de cartos, manda moito na corte. E iso favorécenos. Casarás con él. Cando chega a noite, dareiche un vestido verde para que te recoñeza ben. Sí, mamá. Vale, ven, vamos. Beatriz, dices todo o que me dixeron? Pero non lle dixerte todo que sí. O único sí que teño para feitón, pero non sei como vou facer. O meu pai quere que vaya de branco para que sexa Lendairos o que me recoñeza. E a miña nai quere que vaya de verde para que sexa o doutor Callos o que me deu o altar. Eu o que vou facer? Pois mira, nin con un, nin con outro.
ti vas ir do color que che diga eu, e xa me encargo de falar co teu namorado feitón para que sexa el o que te recolla e te leva a altar maior. Me faré sentir. Oh, xo sei. Vai ver a feitón e dille que arranxei a ceremonia. Esta noite será lo que me paga a súa muller. Co trobleiro que sería casar con un terceto, Sí, xa non hai que... Agachámonos ben todos. E ti, Lendairos, recordo o que che dixe. Sí, señor. Xa falei con ela. Quedamos en que iría detrás e que diría... Como era? Ella diría... Ela diría... Silencio. E así reconocerá bastante mellor. Que lle parece a idea? Iso barbaridade, vou rebasado, home. Ela vai vestida de blanco. Que é o que non entendes de blanco? Blanco! Vai vestida de blanco e nada máis non lle des máis voltas ao conto. Veña, agachadevos todos. Olla das caretas. A miña nena irá vestida de verde. Cando a vexades que lle dera da man e a levades á igrexa. Pero, home, vais a enfadar moitísimo con esta boda. Pero da igual, porque o mellor para todos. Veña, escolteivos todos, que traen a miña xurada. Seré el viento que Deben de ser horas. Eu teño que pasar por amor Xesús. Vai a súa manta me meteu ese animal. Leva fora os meus brazos. Son todo teu. Ai, ven comigo, e a señora Pase. A señora Pase tamén. Repartirei a mitad por vos. Compartirme. Compartirme como un sultán. As costelas pa unha. O espiñazo pa outra. E os cornos. Come por vos en marido. Pito, por fin baixas e me das con tua... Non flecha aos cornos. Que se ruido? Eso é Deus que nos ven castigar por lo que íamos facer. É mellor que nos vayamos confesar. Sí. Anda, pois ela non me quere condenar. Anda sempre a levarme a contraria, cara. Ai, el nome! Cacharme, xa estou difunto. Cosada con unhas puntiñas dos dedos. Se un home honrado non antivo con ninguna muller, a la balada recuará. Agora ben, se a la balada queima, querrá decir que un vello pendeño que hai que purgar. Pois probaremos. Que queima de Cristo. Este pendeño está cheo de mala fe e mala xente. Venemos a escondernos nel, como se nada escarmento. ¿Para qué tiene que tener cara de machinho? Pillamos de galopante. Non querrá seguir facendo agora o ferviño, non? Que opinión tendes agora destas casadas? Por certo que vos haceu unha importante cornamenta. Entón, que me sendo aquí o cornudo, señor Falstaff? Tanto como lle tiña prometido a señor Brooke, tanto que acarexar para non poñer ovo ningún. O que ardeu queimouse, señor Falstaff. Téndelo ben merecido. E usted, señor Fogg, a ver se desta se cura dos celos. Prometo non volver a desconfiar máis da miña parenta.
polo da fora. Bueno, pues mira, como xa antes comeste de las empanadas, despois viñestes a comer o raxo do porco, agora podes vir tomar o postre. E de paso, e sin que sirva de precedente, podedes morrer da miña muller, porque sin que ela o sepa, a súa filla acaba de casar con un señor Lendairos. Lendairos. Eu non sei de que filla me falas, porque se era a mesma que eu teño, agora debe estar casando con o Don Carlos. Non te resistas, que charrero. Señor Paxi, que lle vai a que está armada. Hola, fillo, que tal? Ben? Ven a mon lado, señor. Que pasou? Non me dixo de blanco. Casi un momento morí de escombro. Eu dixen, si quero. E agora o chollo está vendo, e o que procede, mi cara caiga. Non te pollas así, hombre. Abrí todo para que Ana vestise de verde, e o doutor Carlos saliera a igrexa. Agora xa deben estar casados, se ven casados. Donde anda a señora Paxi? Usted me quiere que fala de mí un qué? Non me dixo que era do traxe verde? Pois digo que hai. Esto non é Ana Paxi nada que se lle parezca. Por esto en Francia podía ir o candigo. E poñese así que moi malo pa visícula. Bueno, xa postos. Entonces, que foi o sortudo que se casou coa verdadeira Ana? Que? Filla, por que non fuches de blanco para irte co señor Lendairos, como che dixen eu? É porque non te fugaches co doutor, mala filla. Agora a cousa xa non ten remedio. Só pensaba do novoso proveito a poder casar a vosa filla Ana, sin pensar nunca no que ela quería. Agora xa estamos casados e ninguén nos podrá separar. Que me iba a dicir, Parece que esta noite tomarme pelo mar de uno. Como esta hora se non me dá remedio, meu fillo feitón, dale con a tomar pai. Feito está, pero imos encerellar máis este chollo. Fillos, que Deus vos protexa e vos traia moita felicidade. Aí está. Agora merece un bo folión, non? Que vos parece? Que aquí hai chunga ben armado. Vos rapostos para non darlle máis contas a esto. Beatriz de máis eu anunciábamos que casamos. Casamos o domingo con todas as da lei. E ademais preñoume. Pois aí non me deu. Señor Basta, sabe o que tiña pensado? Tiño a perdoar a nena, porque ben pensado que esta noite a señora Ford e o señor Brook van gozar xuntos. Bueno, pues entonces, que vivan os novios. ¡Viva! ¡Que me vean moitos netos!
quinta representación. ¿No se oye? Hasta aquí a quinta representación da obra esta As Alegres Casadas. Espero que disfrutaran do esforzo que fixeron aquí encima do escenario e penso que vale a pena pois que este grupo de actores aficionados que costou moitísimo traballo reunilos e sacar adiante a obra, pois que merezcan un aplauso de todo o escenario. Hacer la presentación de un por un dos actores que estuvieron aquí en el escenario, con papel de Feitón, Jesús Otero Lois, Benedito Miguel Martínez Alfonso, señora Kitri María Alfonso Pérez, Cristina Domingo Domínguez, Beatriz Marta González de Sala, Ana Pache, Lara Díaz Canela, Pablo Hugo, Manuel Campos Cruces, Doctor Carlos, José Luis García, Jesús Saló, José Luis Martínez, Leandro Pablo Veiga Rubirosa, señor Pache, Nano de Sala Costa, señor Pache, Pilar Ramiro Pérez, señor Juan Manuel Campos Bea, señora Flor Susana Pérez Fernández, Franzas José Carlos Álvarez Villán, María Álvarez Camilo Luis. Señora de prensa. Pois é que non me aparece. Pero como era o nome? É María. Na maquillaxe e peluquería Cris Domínguez de Sala Cris. Na iluminación Candy Encierre. Diseño e cartelería Alba Domínguez. Montaxe e decoración José Otero, David Álvarez, Martín Lois, Miguel de Besa e Paco Sánchez. O vestiario foi gentileza do Grupo Enxebre e do Centro Dramático Galego. Polo que a min respeta, da que hoxe rematamos estes 5 pases para a representación esta que creo que foi do grado de todo o público que asisteu aquí, polo menos pensamos e si o vimos que estas 2 horas foron entretenidas, se fixeron cortas, eso foi o noso desexo. O que sí tamén quero deixar constancia, o meu agradecemento a cada un deles, foi unha obra complicada de levar a cabo por moitos motivos, porque tuvo moitas postas en escena, polo tema del traballo, reunir a todos xuntos foi moi complicado, pero ao final sacouse adiante. A cada un deles, desde o Club de Remomecos e a Asociación Cultural, moitísimas gracias e saludos que ¡Este presidente!
ocasión, isto non é con ánimo de aproveitar a ocasión, hai un ano que representamos a obra do Meco e dixemos que, bueno, unha obra deste tipo pois realmente fai falta un auditorio, non a obra en sí, senón o pueblo de Grove necesita un auditorio. Hoxe podemos dicir que cada vez está moito máis cerca. Dentro de 2 semanas, 3 semanas como máximo, será presentado o novo proxecto do auditorio e penso que por parte da xente do Grove, da xente que se dedica ao teatro e de todas as actividades culturales, que é unha boa noticia. Pensamos que terá o apoio de todos nós e que por certo que sea canto antes, máis ben cedo que tarde, que isto poida ser un logro. Que a próxima obra que Mecos poida representar, que poida ser xa casi... Dito isto xa para rematar, queremos presentar pois o artífice de que todo isto fora unha realidade, fora posible, porque estuvo durante todo este tempo artillando e levando a forma de sacar adiante esta obra Casado de Iso. Para todos vos, o seu director Anxo Neis.